Gracias. Anunciamos xa que imos apoiar esta iniciativa. O que está a acontecer co Hospital de Ourense, con retrasos nas súas necesarias ampliacións e melloras no plan director, é evidencia do fracaso da inoperatividade do modelo especulador e privatizador, do modelo da colaboración público-privada, do investimento privado, o modelo da parasitación dos orzamentos públicos, o modelo do empobrecemento do capital. Este goberno, ni tan sequera, desgraciadamente, ten unha opinión realmente fundada. Limítase a cumplir cordeado co que lles chega de elites máis altas que a súa. Limítanse a cumplir basicamente co que lles indican os poderes económicos e tácticos. E resulta evidente porque, a miúdo, o debate nesta Cámara non pode chamarse debate, o vimos hoxe, cando interpelamos a Consellería de Sanidade. Habitualmente, redúcese que ante as nosas preguntas e os nosos reclamos non existe ninguna sola argumentación de índole político, teórico, de ideas. A argumentación non existe e é sustituído por unha serie de excusas, frases feitas, textos preparados, que moitas veces, eu estou segura que nas da aquí, moitas veces nin tan sequera comprende o que está dicindo. É desalentador porque é imposible, na maior parte das veces, confrontar modelos. E é indignante porque cando se solicitan datos nesta Cámara nas sesións de control, nunca son facilitados. E a prova temos porque fai un par de meses esta deputada interpelou o goberno para coñecer o motivo das privatizacións e non houve maneira. Pediron os estudos que recomendaban esas privatizacións e non só non apareceron, senón que neganse a falar diso, porque non os hai. Por iso, no tema do Hospital de Ourense, a pesares que quedou probado que non era eficaz esa contratación, que non era factible vincular dous contratos enormes como son os de obra e os de servizos, cando se demostrou que non era eficiente, que había problemas xa antes de comenzar, desde un inicio, este goberno deu igual e sigue dándolle igual, sigue adiante coa tozudez que teñen os medios. Anunciaron a licitación en 2013 da xestión integral dos espazos do Hospital de Ourense. Ese é o seu vocabulario que vostedes manexan. Un macroconcurso, que quedou deserto e que comprendía o mantemento, a limpeza, o control de pragas, a seguridade, o suministro, o que xa sabemos, non? Un concurso vinculado ao contrato de plan de obras, o contrato de obras do plan director do hospital. Un concurso que quedou valendo. Evidenciouse, polo tanto, o fracaso deste modelo, desta aposta, e o risco do fracaso das ampliacións necesarias para o hospital. Pero non contentos con iso, como vostedes, repito, empregan a tozudez dos necios, non asumindo a inviabilidade deste modelo, reiniciaron o procedimento con modificación nas condicións contractuais, seguindo co macroconcurso, pero aumentando o tempo de execución a 15 anos e tamén os importes económicos. Vostedes actuaron de forma temeraria para intentar conseguir os seus objetivos. Incluso o propio Consello da Xunta tivo que autorizar esa licitación de maneira excepcional debido á duración anómala deste contrato. E ante as múltiples alegacións, o Tribunal Central Administrativo, como xa se explicou aquí, paralizou o concurso. E agora din vostedes que está levantada esa paralización. A Xunta dixo a conselleira que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia deulles a razón. Eu descoñezo de onde sacan esa afirmación, porque xa se apresuraron o día 28 de maio a convocar a mesa de contratación para a apertura dun dos sobres. Non sabemos que consecuencia legal pode ter iso, se tiñan que ter posiblemente reiniciado novamente o concurso. O que si sabemos é que teñen moita presa por adxudicarle a Ferrovial este contrato, esa mesma Ferrovial implicada no caso Patos, esa mesma Ferrovial impulsora da privatización sanitaria en Madrid, esa mesma denunciada por lamentable estado de limpeza aos centros sanitarios de Madrid despois de que lle foran dadas as concesións, recortando os prezos a costa de despedir plantilla. E teñen presa porque senón non van poder efectuar esas obras do plan director, porque están vinculadas a que Ferrovial, neste caso, poña sobre a mesa a 14 millóns de euros. Por iso seguen vostedes anunciando retrasos. Por iso o señor Torres Arrojo admitiu que tiñan temor e certo perigo na viabilidade destas obras. Por iso vostedes son capaces de facer calquer cousa para seguir adiante con algo que claramente fracasou e significa un obvio novo fracaso de xestión desta consellería. Un motivo máis para engadir a lista das causas por as que a señora Mosquera, que non está, deberá dimitir.